momentos en que las ONGs pasan por dificultades financieras serias, nacen ideas para poder seguir financiando proyectos solidarios. Un dos últimos consiste en crear una red de colaboración entre empresas y organizaciones no lucrativas donde ambos le saquen provecho. Cada vez é máis difícil conseguir empresarios que fagan achegas directas ás organizacións non lucrativas. Por iso, estas propoñen a través dun innovador proxecto chamado Equa que lles presten servizos que necesitan, como transporte, material de oficina, comunicación ou viaxes, a prezos máis reducidos. Todos gañan mentres contribúen a un mundo mellor. El objetivo nuestro es intentar ahorrar que cada ONG pueda ahorrarse el 2% de esos costes. Es decir, si tenemos 900.000 euros y ahorro el 2%, cada ONG anualmente podrá reducir 18.000 euros, podrá gastar de menos 18.000 euros. O proxecto xa conta con 20 empresas adheridas e máis de 60 ONGs, a maioría de pequeno e mediano tamaño, que son as que máis están padecendo a diminución de doazóns e os recortes presupostarios en materia de cooperación.